Este era o hórreo do que se fala estes días en Chantada, o último que se conservaba na zona urbana, concretamente no cruce das rúas Carlos Gilberto Otero e Xoán 23, e así é como aparece agora a fotografía do lugar uns días despois de ser retirada esta construción, considerada por moitos de gran valor etnolóxico e susceptible de protección. No pleno do luns pasado, por Chantada alertaba do letreiro que anunciaba os traballos neste solar no que aínda permanecía en pé a construción, o carón da Palleira. O concelleiro da CUP, Antón Fente Parada, preguntaba por este asunto e polas medidas de protección deste patrimonio ante o goberno local. Facíao antes de coñecer que a estrutura sería retirada escasos días despois da sesión. Aí atrás, pois, houve persoas que nos mostraron a súa preocupación porque no propio hórreo se puxo un cartel, próxima construción, bueno, non sei. Preguntamos no pleno se constaba algunha solicitude de licenza, algún tipo de documentación en relación á obra, e o que se nos contestou é que non hai nada. Por lo tanto, nos dixemos, se non hai nada e se está afectando un elemento de patrimonio e se lle está poñendo un letreiro, supoño que alguén terá que mover ficha, porque senón imos, non sei. Entón, para outras cousas, mírase todo con lupa, neste caso non entendemos como eso poda estar aí á vista de todo o mundo, e que parece que a ninguén con responsabilidade, digo. Hai moita xente preocupada, pero que a ninguén que teña que ter a responsabilidade sobre o urbanismo, que no casco urbano é o propio Concello, parece que queira adoptar ninguna medida. Entón, nese sentido, nós tamén aproveitamos desde aquí para que se clarifique. Se hai unha licenza, pois habrá unha licenza que terá que cumplir a separación ou que sexa o elemento de patrimonio, terá que ter os informes de patrimonio pertinentes ou que sexa, pero por menos hai unha licenza. O que non se pode poñer é un cartel de obra sin ningún tipo de licenza. Eso non se permite, por lo tanto, pois habría que retiralo e esperar a ter as licencias oportunas ou que sexa. Creo que a lei ten que ser igual para todos, e se hai unha lei e está clara, pois hai que aplicala para todo o mundo do mesmo xeito. En ese sentido, tamén hai que dicir que hai moitos elementos do patrimonio que nós, cando se aprobou o Pexón inicialmente, fixeramos unhas 60 alegacións, moitas en relacións co patrimonio, porque non se incluían muiños, non se incluían moitísimas cousas que se están perdendo e que debemos metelas porque son o noso patrimonio, é a nosa memoria, é o noso pasado, e despois, se dicimos moitas veces que queremos ser non sei que de declaracións de non sei cantos rimbombantes, que temos que atraer a máis xente, que temos que ensinar todo o que temos, que é moito, que é certo, pero tamén temos que conservar e coidar, porque senón pouco vai haber que ensinar dentro duns anos. Agora, xa desaparecido o hórreo, a cuestión será trasladada ao Parlamento de Galicia polo Grupo de En Marea, que afirma que a actuación realizada é contraria a toda disciplina urbanística por non ter licenza municipal, documento que en todo caso non se podería conceder sen autorización de patrimonio. Piden que a Xunta inicie de oficio as actuacións para determinar se concorren as circunstancias que xustifiquen un procedemento sancionador. Por outro lado, solicitan impulsar as medidas provisionais establecidas polo artigo 137 da Lei de Patrimonio para a reparación de danos e a recuperación do ben patrimonial destruído na súa localización orixinal. E, finalmente, instan o Goberno autonómico para que se dirixa ao Concello de Chantada co fin de que inicie un expediente de reposición da legalidade urbanística.